Hey, moi boas a todos, eu son Anthony. Eu son Tito. E benvenidos a novos episodios de Explícoche Matemáticas. Que vamos facer hoxe? Porque eu non sei. Pois eu sí, hoxe vamos a explicar como mentir coa estadística. Vamos ao tema. Vamos. Bueno, a maneira 1. A maneira 1 trátase de presentar un gráfico e logo contarlo por o tema que teña o resultado máis baixo, de forma que pasa o que podemos ver na positiva, que o partido PSOE ha fracasado de unha maneira moito máis grande. Tito, explica por favor a maneira 2. Na maneira 2 trátase de representar un gráfico con dous temas que non teñan nada que ver coutro, unha finalidade de asustar, impresionar. E agora, amigos, os deixo co meu compañero Anthony que os explicará a maneira 3. A maneira 3. A maneira 3 é a maneira de que a mí me parece a máis interesante de todas e a máis grazosa. Trátase de insertar un gráfico con dous temas que non teñen que ver nada uno con el outro, pero que teñen uns resultados moi parecidos. Como podemos ver no exemplo, a liña roxa nos enseña a construcción de mozzarella con a xente que se graduou na ingeniería. Unha cousa que non tiene nada que ver con a outra, pero é moi graciosa. Tito, explica por favor a maneira 4. Esta maneira trata de representar magnitudes absolutas de maneira que unha pode parecer maiores que a outra. Bueno, amigas e amigas, esta é a última maneira, a maneira 5. A maneira 5 trátase de insertar un quesito e logo insertar outro quesito, pero en forma de 3D, de maneira que os resultados distorsionanse e os datos parecen moito máis pequeños. Como podemos ver no exemplo, o trimestre 4 se ve moito máis pequeno que na gráfica normal. E hasta aquí o vídeo de hoxe. Esperamos que haya gustado e gracias por atendernos. Esperamos que os haya sido de agrado. Y recordar, 90 es demasiado.